Bueno, pois a Consellería non pode máis que rechazar a forma de legislar que está tendo a Comisión Europea. Nos entendemos que se deben de facer as cousas doutro xeito, con moito máis rigor científico e sin perder de vista que a actividade pesqueira é unha actividade económica, que ademais de producir riqueza para as comunidades onde se asenta, pois tamén produce alimentos, que ese alimento é o que menos pegada de carbono produce na producción de alimentos, e valga a redundancia, e polo tanto nos estamos totalmente en desacordo con esta maneira de actuar que teñen de cada vez restringir máis as zonas de actividade pesqueira sin ter en conta os danos que se poden producir non só na economía, sino tamén en todo o que ten que ver ca seguridade alimentaria dos consumidores da Unión Europea. Polo tanto, que exiximos é o máximo rigor, o máximo asesoramento científico e que se teñan en conta todos os factores que a propia política pesqueira común recoñece que son a estabilidade no campo medioambiental, no social e no económico.